Consideramos que a Coruña necesita un goberno municipal realmente comprometido na xeración de emprego. E isto que significa? En primeiro lugar, hai que ter tamén un proxecto económico do que se quere para esta cidade e para esta comarca como horizonte de futuro. E ese proxecto económico hai que dialogar coa universidade, cos axentes sociais, co resto das administracións, e o Concello ten que exercer un labor de liderazgo, de inductor dese proxecto económico. E dende o punto de vista non o está exercendo. Por poñer un exemplo, non é de recibo que no seu momento se encargase a unha consultora o diseño dun plan de industrialización para esta comarca, e dese plan de industrialización nada se sabe, non se sabe absolutamente nada. Por eso propomos crear un Consello Económico e Social que sirva de marco de diálogo permanente ás administracións e os axentes sociais sodes vos, sodes as vos como as CEGA, para consensuar cales teñen que ser as liñas directrices dese futuro económico que queremos para esta cidade e para esta comarca, e dende o noso punto de vista hai unha serie de eixos que son fundamentais que contemplar nese plan. Hai que apostar pola recuperación do tecido industrial da comarca, apostando tamén pola súa renovación e diversificación. É estratégico a aposta pola innovación e pola investigación, por eso vemos como en vos ollos un proxecto que está impulsando a Universidade de crear a denominada Cidade de Gasteiz nos terreos da actual fábrica de armas. O investimento público e a contratación pública ten que servir para afortalar a economía e o tecido económico local. Hai que darlle unha consideración estratégica ao pequeno comercio, a economía verde, en definitiva, a economía que pone en valor os produtos que se producen na nosa terra, e a economía azul, vencellada da comarca.